Música en Compostela significa un espazo de internacionalización da cidade, un lugar onde dar a coñecer ao mundo Santiago de Compostela como un espazo de referencia do patrimonio musical. Santiago sempre foi música, desde o seu inicio, desde o propio Pórtico da Gloria e todos os instrumentos que aparecen representados ali. Foi un espazo onde aquí viñeron trovadores, a parte dos que se xeraron aquí, é un lugar de intercambio de experiencias, un lugar de descanso, de encontro, de socialización, pero sobre todo de difusión de alta calidade musical centrada ao redor dun lugar que é patrimonio da humanidade. Pois o desexo é sempre que haxa continuidade no tempo. Xa con 65 anos ás costas, pois xa realmente estamos falando dun proxecto que é moi sólido, moi rigoroso, moi potente, pero que nós sempre desexamos é que poida haber continuidade dese proxecto e que nese continuidade dese proxecto se vayan achegando cada vez máis públicos, que poida haber un público variado, diverso, que teña tamén que se integre moito máis e implique en actividades cidadás, en actividades do propio conxunto do Concello e que poida haber unha boa proposta de transmisión interxeracional que vayan distintas idades, distintos públicos e que teña repercusión no propio Concello. Unha palabra sería a palabra encontro. Encontro e alta calidade musical.